Cando se trata de gobernar Galicia, só existe un carné. Non é o dos bós e malos galegos. Ese carné o reparte o BNG. Tampouco é o carné do grupo de WhatsApp de Pablo Iglesias para entrar en Podemos. Nós non entramos no grupo de WhatsApp de Pablo Iglesias. Tampouco é o carné de ser amigo de Pedro Sánchez para ter un posto importante no novo Partido Socialista. Nin siquiera, se apuramos, é o carné do PPDG. Por qué? Porque o carné que hoxe recolledes, o carné do Partido Popular de Galicia, realmente, cando chegamos ao goberno, o único carné que importa é o carné de militante de Galicia. E por eso, queridos amigos, hoxe estamos aquí. Hoxe estamos aquí para reafirmar o noso compromiso con Galicia e para decir que antes de calquer outro compromiso, dende os gobernos, dende os concellos, dende as deputacións, dende o goberno galego, o noso carné é militante de Galicia. Máis nada, e moitas gracias. Moitas gracias. Gracias. E por eso hoxe nos sentimos orgullosos, porque Galicia non pode permitirse que a mocidade se vaya do interese político. A mocidade, amigos, é o futuro do país, de todos os países. E o que fai realmente grande a un partido son dúas cousas. O primeiro, a xente que milita nel, a xente que confía nel, a xente que vota nel. E, en segundo lugar, as ideas. As ideas que defende o partido, porque son o enganche para que a xente milite e vote a este partido. O Partido Popular de Galicia o fai grande os seus afiliados, sin dúbida. Pero tamén o Partido Popular de Galicia o que lle fai grande son as súas ideas. A súa forma de enfocar a vida, a súa forma de entendela, a súa forma de defendela, a súa forma de decidir. Temos moi claro o que somos. Cando unha persona se afilia ao Partido Popular de Galicia, ten moi claro o que é. Ven a unha casa na que creemos na liberdade. Ven a unha casa na que creemos na tolerancia. Ven unha casa na que creemos no rigor. Ven unha casa no que creemos que a política se está para sumar e non para fracturar. Toda parte de Europa, España, o seu conxunto, que acabades de chegar. Adoita decirse, e é verdade, popular europeo. Queridos amigos, queridos presidentes, sobre todo, ser parte desta gran familia do Partido Popular de Galicia. Fernández Mimérez, Iago López Ferreiro, Manuel Alexandre Novoa González, Martín Roli Sánchez, Avelino Souto Rosados, Alejandro Vega Novoa. De Galicia, si por algo se distingue, é porque somos unha gran familia. Unha gran familia que, como tal, y creo que, mentre sigamos tendo novos afiliados así de ilusionados, así de comprometidos, que vimos de elaborar un novo carné moderno, aceito os tempos, e imos comenzar co...